A residencia provincial da Fonsagrada abre as súas portas aos maiores que foron trasladados ao Carballiño tras o peche da Xunta das Vivendas Comunitarias na parroquia da Pobra de Burón, onde residían, polas malas condicións nas que se atopaban os residentes. Estamos para atender os veciños e as veciñas da nosa provincia, por enriba de todo e sobre todo nestes momentos tan difíciles que estamos a pasar. Os familiares dos 5 anciáns afectados solicitaron ao alcalde e ao presidente da Deputación o seu ingreso no centro público, polo que os mandatarios ofrecen ao goberno galego a súa máxima colaboración. É de agradecer que finalmente prime o sentido común e que a Xunta de Galicia achegue o seu entorno a estas persoas, despois de que as trasladase primeiro ao Ula e despois ao Carballiño, na provincia de Ourense, onde permanecen a día de hoxe. Aínda que a situación sanitaria que vivimos impide as visitas, o máximo mandatario provincial agarda que pronto estes veciños da Fonsagrada poidan estar nun entorno máis próximo. Agora, o que esperamos é que a Consellería de Política Social nos remita canto antes a comunicación oficial que autoriza o ingreso destas persoas para que poidan vivir no noso centro ben atendidas, ben cuidadas e cerca da súa xente. Unha vez que a Deputación reciba autorización e os informes cos resultados negativos de coronavirus, o ingreso dos maiores levarase a cabo seguindo os protocolos de seguridade do centro. Procederase así a unha desinfección das súas pertenezas e manteránse durante 14 días en illamento, sen contacto co resto de usuarios e usuarias. Eu creo que esta situación demostrou que o modelo residencial público e de proximidade polo que apostamos na Diputación de Lugo é respaldado polas familias, porque foron elas mesmas as que manifestaron o desexo expreso, de ir á nosa residencia. Destas 5 persoas, 3 xa iniciarán os trámites de ingreso no centro fonsagradino, pero as medidas de prevención e contención do COVID-19 interrompiu na comunidade galega novos ingresos en residencias. A vontade do organismo provincial é que os maiores queden a vivir de forma permanente no seu centro público.